A arquitectura grega, o templo. O templo grego. Os templos, como decía anteriormente, eran a residencia dos deuses, a morada dos deuses. Estos templos están realizados mayoritariamente en pedra, pero esta pedra aparecía pintada de vivos colores que fóronse perdendo co paso do tempo. Os templos tiñan unha planta rectangular e van a ser construídos sobre unha plataforma. Como acontecía ca arte exipcia, non empregan nin o arco nin a bóveda e cubren os templos con teitos planos que son sustentados sobre columnas. O templo, a súa vez, aparece dividido en varias dependencias. Primeira é o pronaos, que é o vestíbulo, xoga o papel ou fai o papel de vestíbulo. No seu interior temos a naos ou cela, que é a sala principal onde se garda a estatua dos deuses, a estatua da divinidade a cal se lle adica ese templo. E por último temos o opistodomo, que é onde é a parte traseira do templo, onde se gardan as ofrendas aos deuses. Unha característica importante da arte grega son as súas ordes. As ordes gregas. Os gregos atopan a beleza nas proporcións equilibradas, que eles denominan a armonía. Deste modo, a súa arquitectura vaise construir, vaise a desenvolver seguindo estritas regras matemáticas que eles denominan ordes. Estas regras matemáticas, estas ordes, determinan non só o tamaño, senón a combinación dos elementos arquitectónicos. En orixe existían dúas ordes básicas, que é a orden dórica e a orden xónica. Pero con posterioridade aparecerá unha terceira orde, que é o que denominamos a orde corintia. A orde dórica baséase nunha serie de proporcións que nos leva incluso a identificala co mundo masculino. A súa columna, a columna dórica, presenta un fuste que está acanalado con arestas moi vivas. Esta columna non ten base e o seu capitel é liso. Ademais, nos frisos vemos unha alternancia entre metopas e triglifos. No caso contrario, por outro lado, temos a orde xónica, que se identifica tradicionalmente ca figura femenina. Na orde xónica, o fuste na columna xónica, o fuste está acanalado, pero as súas aristas son moito máis suaves. Aliás, aparece apoiado nunha base e o seu capitel aparece decorado con volutas. Os seus frisos son corridos e, polo tanto, carecen de metopas e de triglifos. Por último, temos a orde corintia, onde o fuste está acanalado con arestas suaves, como acontecía ca orde xónica. Aparece apoiado nunha base e os seus capiteis están decorados con follas de acanto, sendo o seu friso tamén corrido, como acontecía na orde xónica. Outro aspecto interesante, cando falamos do mundo grego e da súa arte, é facer referencia ao urbanismo. E, facendo referencia ao urbanismo, debemos centrarnos nas cidades gregas. Como xa sabemos, a estas alturas, as cidades situábanse preto do mar, xa que esta cercanía ao mar facilita as comunicacións e o comercio. Antes do período helenístico, veíamos como estas cidades manifestan unha estrutura orgánica,
con rúas estreitas e retortas. A partir do mundo helenístico, como xa comentamos, empezamos a topar cidades que presentan un plano regular, un plano hipodámico, que é como os denominamos. A vida nas cidades gregas organízase alrededor da ágora, que é un espacio central, pero tamén ao redor da Acrópoli. A ágora era a praza onde se celebraba o mercado e onde se reunía a poboación para socializar entre eles. Por outro lado, a Acrópoli é o recinto amurallado situado no lugar máis elevado da cidade e que ten funcións defensivas. Tamén a Acrópole é o lugar onde se localizan os templos e os edificios máis importantes. A día de hoxe a Acrópole máis coñecida, da que xa falábamos cando falábamos de Pericles e o mundo ateniense, é precisamente esa, a Acrópole de Atenas. Os edificios máis importantes nas cidades gregas eran o Bouleterión, que é onde se reúne a Boulé, onde se reúne o concello. Tamén a Estoa, que é unha galería porticada, pero tamén existen outros edificios comúns, como poden ser os teatros, os gimnasios ou incluso os xardíns públicos. Por outro lado, especificar o comentado anteriormente, que no período helenístico as cidades adquiren unha estrutura regular máis importante.